A Julián non lle quedou máis remedio que coller vacacións tras o paso dos ladróns pola súa barbería. Os amigos do alleo roubáronlle dende as tesoiras ata as súas provisións de gomina. No local apenas quedou nada, máis alá dos mobles. Eu mirei por enriba, faltábame toda a maquinaria, todas as máquinas de cortar o cabelo, as tixeiras, os peines, todos os peines de las máquinas que estaban aquí. Roubáronme as gominas, os xeles, os perfumes, as esencias, os xampúes. Roubáronme as cuchillas de afeitar, as navallas, roubáronme todo. Julián decatouse de que algo non ia ben no local nada máis chegar, a porta estaba forzada. E claro, eso díxome, que habrá pasado? Empuxei un pouco a porta que estaba aberta e cando mirei, dime conta que habían robado todo, roubaronme todo, dime conta que habían robado. Automáticamente chamei a policía viño enseguida, despois viño a Garda Civil. Ademais da Garda Civil que se encargou de precintar o local, a Policía Xudicial desprazouse ata o lugar coa intención de atopar pegadas para dar cos responsables do asalto. Na zona os veciños xa falan dunha auténtica vaga de roubos e que, segundo indica Julián, o seu establecemento non é o único da vila onde os ladróns actuaron nas últimas semanas. Dixéronme a xente de aquí, os veciños de aquí, que, por exemplo, trataron de roubar na sacristía, trataron de roubar en Mafre, trataron de roubar en unha axencia de viaxes que hai por aquí. A cara positiva deste roubo atopou na Julián no apoio dos veciños e mesmo nalgúns compañeiros de profesión da zona. Eu non quero deixar de agradecer a xente de aquí, aos veciños, aos clientes, a moitas amizades que tengo, que chamaronme, preocupáronse por mí. E de feito, agora tamén teño que decir que chamoume un barbeiro, un perruqueiro de Vilagracía, a perruquería París, e chamoume a casa diciéndome, si te fai falta alguna cosa, pasa por aquí, que eu vouche prestar o que sexa. Julián abriu o seu negocio hai menos dun ano, en abril do 2017. 9 meses despois, e sen ferramentas cos que poder traballar, tivo que pechar novamente a súa barbería, sen saber aínda cando poderá volver á normalidade.